Ola, compañeiros, aquí estou con un Jaguar. Un coche que é hostia, pero ten unha merda de motor. Leva un 3450 V6 de 110 cabalos, TDI. E ten a xunta da trócola toche de mierda. Mirade, vai aquí, esta peza que tedes aquí. Mirade, vedes como está? Está toche de mierda, hombre. Vamos proceder a limpiarla, vamos coller unha toalla destas de bidé, destas de limpar o cu. Que para isto ben valen, e vosotros bidé non usades para outra cousa, así que a toalla te dela de adorno. Bueno, vamos a limpar aquí. Está aquí Antonio molestándome, bueno, vamos a deixar. Mirade, isto non é chapapote, Esta mierda que vai xuntando... con Dios. Bueno, do motor. Hostia, hasta cheira e todo. E hai que limpiarlo ben isto, vamos a limpiarlo ben. Mirade, isto ten que brillar. Así que vamos a dar ben ca toalliña hasta que lle saia o brillo e entonces quedará ben. Mirade, mira. Vedes como xa vai brillar? Bueno, pois isto é o que hai que facer antes de montala outra vez. E o problema son estes coches, que son a mierda, porque xuntase a trócola, jódeselle os canímones, jódeselle os canicáncamos, entonces hai que tirar con todo. É o que hai, compañeiros.